A Deputación da Coruña anticipa as axudas á contratación de persoal para os concellos coa convocatoria de 13 programas. Cun orzamento de case 19 millóns de euros, a Deputación da Coruña convoca 13 programas destinados a mellorar os servizos públicos nos 93 concellos da provincia no próximo ano. A convocatoria de 12 liñas de axuda a concellos que van a permitir a contratación de persoal tan diverso como educadoras sociais ou educadores sociais, como técnicos de servicios sociais, como aumentar a 400.000 horas no servicio de dependencia ou de axuda no fogar dos concellos, a posibilidade de contratar técnicos de cultura, técnicos de igualdade, técnicos de deportes, en definitiva, 1.550 postos de traballo que se van a contratar dende os concellos neste ano 2024. Trátase dunhas axudas anticipadas que están publicadas no Boletín Oficial Provincial e permitirán contratar aos profesionais a partir do 1 de xaneiro. Anticipamos esta convocatoria de axudas que teria que sair no ano 24, agora ao 23, a partir do próximo día 19, para que a xente, os concellos poidan xa solicitar a contratación destes técnicos financiados pola Deputación un 80%, para que o 1 de xaneiro estén xa contratados ou contratadas como persoal das administracións públicas da administración local dos 93 concellos da provincia. A maiores tamén destacan as liñas de axuda do Plan Único que garante uns servizos municipais de calidade. Un plan único que nos últimos anos, a raíz da crise sanitaria da COVID, permite financiar os servizos de competencia municipal, co que os concellos tamén costean, a cargo dese plan único, unha boa parte das súas plantillas que están incluídas no capítulo 1. E o plan único, ademais de ser un garante da xeración de emprego privado, porque permite un volume de contratación que sin a súa existencia sería moi complicado, e que fai que as empresas da provincia de Coruña teñan moi boa saúde, como moi ben decía o presidente, tamén costea, por outra parte, os servicios básicos municipales. Por lo tanto, eu creo que é unha boa nova anticipar as liñas de axuda da Deputación, e sobre todo é unha moi boa nova que, grazas tamén ao esforzo desta administración local, os concellos poidan seguir contando coas plantillas de persoal técnico necesarias para sacar adiante os proxectos de cultura, de turismo, de dinamización económica. Os concellos poderán mandar as súas solicitudes para estes programas a partir do venres 20 de outubro. A lista de axudas impulsadas pola Deputación da Coruña completarase nas próximas semanas coa convocatoria do Programa de Emprego Local dos Concellos.